Imos coa información deportiva. O Natural Sport celebra o seu 30 aniversario, homenaxeando a Dragan Jovic e a Ismael Bahamonde. O serbio dirixiu un stage de alto rendemento logo de saber que unha das pistas de adestramento da fieiteira levara o seu nome. Fin de semana de emocións e taekwondo en Ribeira, o Natural Sport segue a celebrar o seu 30 aniversario homenaxeando a deportistas que deixaron a súa pegada no club. En esta ocasión foron recoñecidos Dragan Jovic e Ismael Bahamonde. Os dous sumaron os seus nomes ao Paseo da Fama do club no módulo de taekwondo da Feiteira este sábado, ao igual que o fixeron Ángel Parada e Elena Pérez. Ademais deste acto, o adestrador serbio, considerado o mellor do mundo, foi recoñecido dun xeito especial, xa que unha pista de adestramento da Feiteira levará o seu nome. Foi unha fin de semana completa, xa que Jovic dirixiu en Ribeira, no Torres Colomer, un stage de alto rendemento no que participaron preto de 200 taekwondistas chegados de diferentes puntos de España e Portugal. Bueno, un club, como decíamos antes, un club de referencia a nivel gallego, a nivel nacional e internacional, en donde, bueno, hoy tenemos la oportunidad de disfrutar de Dragan, un entrenador de ámbito ya internacional, olímpico, de muchas deportistas olímpicas y mundiales, y es un lujo tener a este hombre aquí, ¿no? Por lo tanto, también agradecer al Natural también que traiga personas que puedan formar también a nuestros deportistas. Aún así, tenemos un gran club, tenemos un gran taekwondo gallego, muchos de estos deportistas pertenecen a la selección gallega que dentro de una semana estará en Alicante, concretamente la selección cadete y junior. Os taekwondistas galegos son referentes a nivel nacional. De hecho, tenemos el NADE aquí en Ribeira, uno de los núcleos de entrenamiento especializado que va a aportar más calidad a nuestros clubes y a nuestros deportistas y a nuestro deporte gallego, y después tenemos nuestro CGTD, la joya de la corona, y en breve esperemos que en el 2027 podamos iniciar esa gran ilusión que tenemos en Galicia, que es el centro de alto rendimiento gallego. Por lo tanto, nada, dar el agradecimiento al club y sobre todo a los deportistas. García destacou o labor que se está a facer a nivel galego desta disciplina, grazas tamén á formación e os coñecementos dos adestradores. Mucha gente que ya está en el circuito internacional y mundial. Por lo tanto, yo creo que, como les decía antes, vamos a seguir el proceso del deportista, no nos apresuremos, pero primero hay técnicos formados, hay deportistas que son muy válidos, y yo creo que en los próximos Juegos Olímpicos habrá gente gallega. Espero que sí. A alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, estivo tamén no Torres Colomer, onde puxo en valor o traballo realizado nestes 30 anos por o Natural Sport. E que hoxe precisamente ademais se celebra ese segundo acto deste 30 cumpleanos. Este o Natural Sport ademais é un club pois moi activo non só deportivamente, sino tamén socialmente, e iso fai pois que cada mes vaya a facer un acto de pois posta en valor do que son estes 30 anos de vida. Hoxe temos aquí este clinic con un profesional, un mestre internacional, como dicía Roberto, como é Dragan. Para nós é un orgullo, non? Porque ao final non só é entrenar no día a día, sino é facer este tipo de iniciativas que axuden a mellorar, a formar, a traer pois calidade de fora tamén, a aprender de grandes maestros como Dragan, e que pois todos os deportistas saiban pois o que é o deporte máis alá do que se traballa nas súas casas, non? Afirmou que é un orgullo para o Concello que o Natural Sport sexa un club tan numeroso con deportistas de alto rendemento que están a conseguir grandes resultados. Ademais, eu teño que dicir que como muller este é un deporte no que as mulleres tamén destacan moito. En Ribeira pois temos grandes referentes como é Irene ou pode ser tamén pois a pequena Ainara, que empeza a despuntar. Por lo tanto, eu creo que, como decía Roberto, temos que seguir traballando moitísimo a base, temos que traballar pois con eses grandes profesionais que temos como entrenadores, e a partir de aí pois os resultados seguirán chegando. Dende logo, Ribeira está moi orgullosa do traballo que leva facendo todos estes anos Natural Sport. Este clinic estivo organizado por Natural en colaboración coa Federación Galega de Taekwondo, en el participaron loitadores en da categoría cadete ata absoluta.